Boa noite, que tal, Borja? Hola, que tal? Ben. Escoitasme ben, non? Que eu hoxe ando con un pouco de problemas internet. Eu sí, escoito bastante ben, non hai fallo. Sí. Vale, pois nada, a idea xa che comentar que teño hoxe pois é de ir conversando aí con unha serie de preguntiñas tamén, se logo a xente se anima a meter algunha, perfecto, durante estes próximos 60 minutos. E nada, bueno, eu sí que preguntarche un pouco que lle pregunto a todo o mundo. Non sei se é a túa primeira vez por Twitch neste formato de conferencias. Pois sí, non, ainda que sexa moi técnico eu estudiar cousas técnicas, isto escapasome un pouco. Pero Sí, bueno, a ver que tal sae. son formatos novos que hai que explorar tamén. Se sirve para chegar este tipo de contidos, eu creo que perfecto. Bueno, para ir comezando, aínda que logo vamos a meternos máis en cuestións concretas o que é o tema a tratar hoxe. Eu o que che quería preguntar primeiramente para ubicar un pouco a xente que está entrando é cando xurde a heráldica e tamén que función tiña esta? Pois a heráldica é un, digamos, é un conxunto de símbolos que se empezan a utilizar máis ou menos a finais do século XI comezos do século XII, digamos que se formaliza e consolida a partir de 1120-1160 aproximadamente, e xorde aproximadamente canda ao remate da primeira cruzada. A razón pola que aparece este tipo de símbolos e de emblemática non é outra, segundo comentan entendidos internacionais, que diferenciarse ambos contrincantes nun campo de batalla, no momento que hai unha guerra, unha loita entre determinadas casas nobiliarias ou determinados reinos, pois tiñan que distinguirse no campo de batalla. E máis aínda cando nese entón pois os cascos sufriran os cascos da armadura do cabaleiro sufrira determinadas modificacións, como era, por exemplo, o apéndice nasal para protexer o cabaleiro dos golpes, non? E debido a iso eran menos recoñecibles os soldados, os combatentes, e empezaron a utilizar unha serie de elementos, sobre todo xeométricos, bandas, faixas, axedrezados, etc., para despois ir incorporando pois incluso animais que no seu momento podían ser como o tótem da familia e despois pois constitúe o que é a heráldica actual. Digamos que xusto no momento en que isto xorde, Galicia está nun dos máximos esplendores, estamos falando ano 1120-1160, o contexto histórico é Afonso VII de Galicia, nacido en Caldas de Reis, e Fernando II, a catedral en pleno apoxeo, e ao mesmo tempo abrollándose, non abrollara xa o que era a lírica trovadoresca galega. Ese é o contexto noso, polo tanto, é lóxico que dai a pouco xurdise algún emblema para identificar o noso reino. Comentabas, bueno, pois máis ou menos a data de inicio, non? Pero pénsase que, aínda que hai esa data que se remonta ás orixes heráldica, é posible que antes esa data houvese algo, xa, ou realmente non se ten constancia de nada? Que existan escudos e que existan emblemas de tipo eso para pintar unhas armas ou pintar unhas cores nun determinado elemento de protección da armadura do cabaleiro non quere dicir que non estivesen os contrincantes no campo de batalla algo polo menos simbolizados, non? Existen as bandeiras, existen os estandartes e iso xa se pode constatar dende a época ben pretérita, mínimo época romana. Ante iso, digamos que nese momento, nese século XI, sobre todo XII, pois empezan a engadirse novos símbolos que son necesarios, non? Digamos que non identifica tanto bando, senón incluso é un símbolo persoal.
Ao principio era eso, identificar os contrincantes no campo de batalla, pero despois foise empregando a distintas materias, incluso gremios de traballadores, ordes eclesiásticas, particulares, nobres en sí. Servía ao principio solamente para o escudo, despois servía para, digamos, representar o emblema dunha familia nun castelo e indicar que ese inmoble pertencía a determinada familia. Iso foi, digamos, moi pouco a pouco, pero digamos que non foi un uso despois exclusivamente de tema castrense, senón incluso de tema social e incluso de bastante proxección, digamos, cultural, porque incluso ata na literatura, sobre todo francesa, xermánica e tal, pois sempre ían aparecendo este tipo de emblemática, porque era unha novidade. Igual que a día de hoxe nós utilizamos logotipos ou utilizamos imaxes corporativas, naquele entón tamén existían determinados símbolos para identificar as persoas. E antes falabas un pouco pois do noso contexto, para ir meténdonos máis niso, que é algo que tamén nos comentaba xente estes días polas redes sociais, non? Que é que de que data e cales son as primeiras representacións coñecidas do escudo de Galiza? A ver, unha cousa é o que se coñece e outra cousa o que puido existir. Eu creo ou considero que, inda que o escudo de Galicia, as primeiras representacións son foráneas, aparecen en Inglaterra, concretamente en Francia, no norte de Francia, non por iso quere dicir que aquí non existise algo. Nós non temos constancia da súa existencia, pero puido haber. A primeira representación aparece nun rolo de armas que se chama Seagull Roll, data do ano 1282, e non deixaba de ser un pergamiño moi grande, creo que aproximadamente sobre preto de 3 metros de lonxitude por 15 de largo, no que se representaban 212 escudos de nobres, de príncipes, de reis e de incluso algún personaxe, entre aspas, fantástico, non? Nese Seagull Roll, pois, podemos ver a representación do escudo de Galicia, que non deixaba de ser un escudo gótico, ou seja, moi apuntado, na punta moi aguzada, onde estaban representados 3 cálices de ouro, colocados 2 na parte superior e un en punta, nun campo de azur. Esa é a primeira representación. Ese pergamiño, por desgraza, desapareceu máis ou menos no século XVII e a día de hoxe consérvanse 4 copias dispersas por distintas institucións bastante relevantes de Inglaterra, British Library, o College of Arms, etc. E a segunda representación é continental, aparece na zona norte de Francia, ven a ser o Erat Vermandois. Este data aproximadamente de 1290, 1295 aproximadamente, e en vez de aparecer 3 cálices, como no caso do rolo de armas inglés, o Seagull Roll, aparece un único cáliz. Descríbese en picardo, digamos na lingua picarda, que o escudo de Galicia é un cáliz de ouro en campo de azur, cuberto cunha tapa. A diferencia do británico, que eran 3, e sen tapa, polo menos non aparece nin descrito, as imaxes que conservamos, evidentemente, pois aparecen sen tapa. Isto trae consigo un engadido que se podería advertir. Pepe Barro no seu momento comentaba que o símbolo galego máis pretérito de 1282 non deixaban de ser copas de nobres ou copas de reis, para nada tiña que ver iso con a relación eclesiástica, co cálice eucarístico. Iso no que se refire ao tema estético. Eu, baixo o meu punto de vista, no tema, no plano, digamos, social e no plano cultural, si simbolizaba evidentemente algo vinculado coa religión. Non hai que, digamos, descartar a posibilidade ou a realidade que era que ti, cando ves unha copa de bastante beleza, feita nun metal precioso, pois que che veña a mente pois os cálices e os vasos sagrados que existían en distintas catedrais europeas, entre elas incluso a Catedral de Santiago, non? E iso por unha parte que nos recorda
digamos, a última cea, non? E despois, por outra parte, naquel momento estaba en plena efervescencia o que viña a ser a literatura de tipo cabaleiresco, máis concretamente do ciclo artúrico, digamos, a materia da Bretaña, a busca do Grial, a conquista do Grial, polo tanto, de forma subsidiaria, de forma secundaria, tamén tiña que estar presente esa imaxe que nos retrotrae a ese cáliz que buscaban os cabaleiros da Táboa Redonda. Porque eu considero que con independencia de que o moble heráldico sexa a copa dun rei, dun soberano, de quen sexa dun nobre, tamén naquel momento, igual que nos pasa a nos a día de hoxe, estábamos influenciados por distintas correntes culturais, literarias, históricas incluso, e debido a iso, pois, debeu de xurdir así. Baixo a miña particular opinión. A parte, sempre se considerou que en Galicia, na forma francesa actual, é Galís, e que é moi semellante a forma tamén contemporánea francesa Calís. Galís e Calís son, digamos, dúas palabras, dous conceptos moi semellantes, debido a iso, pois empregouse, empezaron a adxudicarlle a Galicia un emblema que era o propio cáliz, o cáliz eucarístico, o cáliz do Grial ou o cáliz dun nobre, tanto dá. Pero tiñamos que ter en conta unha cousa que, baixo o meu punto de vista, pasou un pouco desapercibida, porque nos interpretamos o concepto, a grafía cáliz, coa forma actual francesa, calís, pero naquele entón, no momento en que xorde o Hérode Vermandois, o armorial Hérode Vermandois, o Sigal Roll, digamos que impulsaban as correntes heráldicas ou as correntes, digamos, a liña de representación dos brasóns a zona norte de Francia, sobre todo Normandía, Mena, Bretaña, incluso o sur de Inglaterra, que sería a zona de que hoxe Londres e así, e incluso Países Baixos. En aquel entón, as formas tanto do patuá de París como a forma da lingua picarda, o chimí, ou incluso o normando, ou anglo-normando, se queremos, Galicia, o concepto cáliz de copa, de vaso sagrado ou do que fose, escribíase galís e non tanto calís, non? Ou, en último término, había esa vacilación guece. Polo tanto, unha persoa que escoita Galís e escoita Le Royaume de Galís, o Reino de Galicia, evidentemente o que che vai á cabeza vai a ser un cáliz sí ou sí. E en contexto coa materia artúrica, a materia da Bretaña, pois con moita máis razón, cando estaba de moda eso, a conquista do Grial. Non solamente pola lenda ou a tradición que teñamos en Galicia de atribuirlle ese asunto. Eu creo que a día de hoxe tamén, incluso cos logotipos, as imaxes corporativas, deixamos influenciar por determinadas correntes e polo que está de moda. Naquele entón exactamente igual. Tocaches aí varias cousas nas que vamos ir entrando nas vindeiras preguntas. Eu, algo que te quería preguntar é que, bueno, neste proxecto dos fondos do Reino de Galiza falamos sobre a existencia do Reino de Galiza, dun reino que tiña proxección internacional, un reino diferenciado, frente a ese discurso que di que ou ben non existe ou ben era un espazo completamente residual e inserido noutros espazos máis centrais, non? Entón, eu o que te quería preguntar é que nos armoriais, un pouco tamén polo que lín e polo que vin no que ti escribes, non? É habitual que o Reino de Galiza teña representación propia e diferente ao que poden ser outros reinos peninsulares, non? A ver, eu cando presentara o libro sobre a revisión do escudo do Reino de Galicia, unha visión internacional, unha revisión internacional que publicara Sermos Galiza, anunciaba que nós aquí temos unha lagoa, digamos, informativa, unha criba informativa moi obvia, pero a nós en Europa non nos esqueceron. Nós tivemos unha proxección moi importante, sobre todo na plena Idade Media, se queremos, sobre todo a plena Idade Media, ata o século, digamos, o ano 1230, coa morte de Afonso VIII de Galicia, o que mal chaman Alfonso IX,
evidentemente, iso fíxose constar ou fíxose notar tamén por Europa adiante. Non podemos esquecer, por exemplo, dentro do contexto literario, primeiro, despois vou abarcar un pouquiño tamén o tema heráldico, que exista, por exemplo, unha literatura tan nas Illas Feroes que nos recorda o romance do rei García. Estamos falando do ano 1065, 1070, a existencia deste rei galego, que ao mesmo tempo ese romance medieval despois foi traducido ao danés e fala non solamente de Santiago, senón fala de Garcia's Land, ou seja, a terra ou o reino de García. Esa proxección internacional que houbo do noso reino e despois houbo e se plasmou na literatura tamén se deu conta na propia heráldica. Por exemplo, é moi de advertir non solamente no Sigal Roll, senón no Erat Vermandois, despois no Egerton Track e todos aqueles armoriais que constitúen a primeira metade do século XV, a presencia de Galicia está aí, sobre todo nos máis relevantes, ou un dos máis relevantes. A mí o que me chama poderosamente a atención é que si vemos que Le Roi de Galicia, el rei de Galicia, o rei de Galicia está presente en moitos armoriais, en cambio, eu non vexo naquele entón, o mellor é defecto meu propio que digamos que teño unha visión selectiva, eu non vexo por ningures un reino de Asturias nin un reino de León. A Galicia está omnipresente nos armoriais máis destacados daquele entón, igual que o reino de España, entendendo o reino de España co que hoxe sería, hoxe, na época máis moderna consideraríamos o reino de Castela. Aparece evidentemente o reino de Navarra, aparece o reino de Aragón, Galicia igual e Portugal, pero despois León moi escasamente e Asturias absolutamente nada. Polo menos que eu pudese localizar o mellor o día de mañán, aparecen máis armoriais ou se analizan as cousas con moita máis rigorosidade igual temos que modificar o noso discurso, pero de momento que vexo que Galicia está á mesma altura que calquera reino europeo, en cambio outros que sempre se lles atribuiu esa preponderancia non é tal. E aínda que nos iremos metendo en cuestións concretas e literatura, a súa presenza tamén na época entendo que era importante tamén, bueno, no que son novelas, relatos na propia literatura, digamos. A ver, se empezamos a analizar un pouquiño a situación do século XIII galego, por poñer un caso, vemos que existe unha literatura trovadoresca con cantigas de amigo, amor, escarnio, maldicer, que despois se prolongan, claro que hoxe Portugal e que daquela era, digamos, un territorio que se acababa, non había moito de separar do noso reino, pois esa literatura tan importante que incluso trascendeu outros territorios, escribíase, digamos, composicións poéticas galegas en Sevilla ou en Toledo, en galego, advertamos, pois tamén vemos como trovadores de outras terras, por exemplo, de Occitania ou do norte de Francia, pois están facendo certas chiscadelas ou certos guiños, valga a palabra guiño, incluso ás terras galegas, non? Ou a nosa cultura, a nosa identidade. Iso dentro do que se refire ao tema lírico, pero dentro do mundo da narrativa, dentro do que é o román ou os relatos en verso ou en prosa cabaleirescos dos séculos, sobre todo, XIII e seguintes, pois Galicia está tamén moi presente. Eu teño a día de hoxe máis ou menos localizados sobre unhas 64 obras aproximadamente literarias europeas medievais de moita importancia, cos seus correspondentes copias manuscritas, que se redondeamos son 60 obras, multiplicados por 5 son 300 manuscritos que poderíamos analizar ou intentar mergullar neles para saber que o que din ali, pois vemos que cando son relatos cabaleirescos que aparece o rei de España outra vez, que aparece o rei de Galicia, moitas veces son reis fantásticos que non existiron ou ben suplantan mediante un nome un cóctel de moitas persoas que podían estar aí identificándose, non? Por exemplo, a obra Cleomades de Adenel de Roy é unha obra máis ou menos, non sei agora o dato moi concreto, pero en 1285, por redondear, 3 anos logo despois do Sigal Roll, aparece nunha das partes desta obra escrita en verso
un combate, por exemplo, entre o príncipe do Reino de España e o rei de Galicia, que se chamaba, agora non me lembro, o rei de Galicia, o rei da Gascuña, o rei de Aragón e o rei de Portugal, 5 representantes de reinos importantes, non solamente da península, senón incluso alén dos Pirineos, loitando contra o rei de España. Aí, nese momento, tamén en plena efervescencia da heráldica, a Denis Leroy, ese escritor tan importante, di que o rei de Galicia usaba como emblema un dragón ou unha serpe verde en fondo amarelo, en fondo de ouro, que nos fixo recordar, curiosamente, ese dragón alado que se lle adxudica os reis suevos, non, por así dicilo, inda que hai que entender que a emblemática na época dos reis suevos non estaba desenvolvida, nin temos constancia de que existise. Outra cousa é que de forma lendaria a día de hoxe lle atribuamos isto. A mí o que me chama a atención é que en 1285 existe esa coincidencia de que un rei de Galicia utiliza un dragón verde en campo dourado, aínda que ten, según se di na descripción, a testa azul, as orellas azuis, a cola non sei se era negra, e despois as patas brancas, era un compendio de moitas cousas, pero era un dragón verde, o que ali se narra. E xunto con iso, Le Xaguá de Nimes, eu que sei, non sei, son moitísimas as obras, por exemplo, que podería decir, o romance de Floré Blancaflor, exactamente igual, estamos falando incluso de obras do século XII, é algo aparte apasionante, porque incluso podes contrastar documentos franceses que a día de hoxe podemos acceder en liña dende a propia páxina da Biblioteca Nacional de Francia ou da Biblioteca da Universidade de Gante, contrastar os manuscritos que ali hai, intentar cotexalos e ver que diferencias hai con todas as prudencias e servíndonos das axudas de profesionais no que se refire á traducción e interpretación de textos franceses e máis aínda cando aínda por riba non soamente están escritos entre aspas en francés ou en picardo, en ximí ou en variantes lingüísticas que foron aglutinadas entre aspas por ese idioma, por lo que é francés, senón incluso por interpretacións dos propios escribanos. E iso a nós podenos fornecer de datos moi curiosos para ver que lugar ocupábamos nós en Europa desde un concepto incluso literario. Falabas antes do século XIII, entrando agora no século XIV, algo que me chamou a atención é que falas del como os séculos escuros da heráldica galega. Entón, se nos podes desenvolver un poquinho máis isto. A ver, nós a día de hoxe estaban eses dous primeiros armoriais que se localizaron, que eran o Sigal Roll e o armorial de Ergo Vermandois, pero ata os primeiros anos do século XIV non temos absolutamente nada máis que de heráldica vinculada con Galicia. Ante esta circunstancia, eu dentro do contexto heráldico chamo os séculos escuros da heráldica galega. Será a partir logo dos anos máis ou menos 1436 a 1450, cando xa aparezan 4 ou 5 armoriais novos onde vexamos unha pequena metamorfose dentro do que é o escudo que nos identifica como reino, non? Se queres, explicoche un pouquiño o que acontece nese entón. Sí. Nese intervalo de 1295, o armorial este francés, Erod Vermandois, ata 1436 non existe de momento nada coñecido, ata que aparece o Egerton Track. O Egerton Track ven a ser casi unha copia, unha recreación plástica do que decía este seu precedente francés. O cáliz de Galicia é un cáliz con tapa nun campo de azur, non? Un campo azul. Ben, posteriormente aparecen despois o Redinghoven Wappenbuch e outros armoriais onde vemos que xa hai pequenas modificacións. Algún deles aparece sen tapa, pero os que aparecen con tapa xa van rematados nun remate crucífero, non? Xa van culminados cunha cruz. Isto que nos quere dicir que xa nese momento podemos indicar que o cáliz galego xa ten unha identificación nidia
co que é o elemento eclesiástico, co cálice eucarístico. Até ese entón, a nivel estético, como dixen antes, non. Si a nivel o mellor subliminar ou de forma secundaria vinculada tamén co tema artúrico. Pero no estético non aparecía absolutamente nada. A partir máis ou menos de 1442, 1450, si xa aparece ese remato crucífero, polo tanto xa estamos identificando coa Eucaristía, con Lucas 22:20, que viene a ser o pasaxe da última cea. Despois que conste que a partir dese momento xa aparecerá unha nova modificación, que é a introdución dos trebos, que igual é interesante se ti o consideras abordalo cando digas. Vale, sí, un tema interesante que podemos tocar. Eu aí antes, para ir entrando tamén todo o mundo da literatura, un dos temas, bueno, que quería tocar hoxe e que fai referencia no título da conversa é a relación do escudo de Galiza coa materia da Bretaña, a busca do Graal e todo este ciclo artúrico. Entón, que nos podes contar disto? Porque é un tema que aquí, bueno, sí que se ten falado, é un tema que adoita gustar moito, pero que non se sabía, ou eu polo menos non sabía prácticamente nada sobre estas referencias que fas, non? A ver, eu o que comentei no seu momento no congreso que houve sobre o Reino de Galicia, que organizaron aí Anselmo López Carreira, Xosé Lois Vázquez co apoio da Deputación da Coruña, unha das cousas que comentaba é que textos de corte, digamos, artúrica, o román de La Guía Clarís, por exemplo, aparece o reino de Galicia polo medio, aparece un rei de Galicia chamado Jonás ou Xonás, aparece o rei Artur, aparece os cabaleiros do Táboa Redonda e outros personaxes, pero non é o único. Digamos que quizáis o primeiro, entre aspas, porque calquera día levamos algunha sorpresa, eu creo que non faltará moito tempo para que vexamos algunha cousa nova, quizáis sexa o Percival de Wolfram von Eschenbach, un dos grandes literatos xermánicos dos séculos XII e XIII, quen introduce Galicia dentro do que é a corte artúrica, non? Dentro das xeografías do ciclo artúrico, da materia da Bretaña. Aí aparece o propio Percival, aparecen os cabaleiros clásicos, etc., outros non, e despois aparece Galicia, cítanse os galegos, cítase tamén a cidade de Pontevedra, e segundo incluso os dicionarios, existen incluso cousas, ou sexa, obras realmente maravillosas que a día de hoxe, co tema da literatura estilo Harry Potter e tal, que temos dicionarios sobre determinados lugares que se citan, etc., pois ata naquel momento existen dicionarios sobre as xeografías do ciclo artúrico, en que lugares foron tocando distintas obras en distintos momentos. E para min, o momento en que Galicia entra máis ou menos en contacto co ciclo artúrico é ese ano 1210 aproximadamente, con Wolfram von Eschenbach, ca súa obra Percival. Unha obra que, curiosamente, despois utilizará o propio Wagner, polo tanto, aparece Galicia tamén polo medio nas súas composicións, digamos, maxistrais. Que conste que ando tamén estes días medio mergullado para continuar con isto, porque digamos que cando ves un pouquiño de luz dentro deste caos ou dentro deste mundo tan grande que é a literatura, que aínda por riba temos o problema de que moitas das fontes que deberíamos consultar non están transcritas e aínda moitísimo menos logo xa, digamos, adaptadas a unha lingua moderna, non? Falemos, por exemplo, que as transcripcións en francés sexan francés actual e non sexa esa variante chimí, que está moi ben, non? Ou facelas, digamos, nas dúas versións, a versión original en chimí ou en anglo-normando e a versión en francés moderno, para poder cotexar e poder ver cal é a importancia. Eu, a día de hoxe, podo confirmar que dentro do que é a Vulgata do ciclo artúrico, nesas obras clásicas, o que é as fontes primarias do ciclo artúrico, xa está Galicia representada como reino, porque, bueno, digamos que a veces sentas nun palleiro e espeta a agulla, este é un dos casos. Teño que, digamos, mergullar con profundidade aí para intentar sacar, digamos, algo relevante, non falar, digamos, sen propiedades, sen criterios, pero sí podo a día de hoxe achegarvos ou informarvos que ata incluso na propia
nas fontes primarias do ciclo artúrico, destas nas que se influenciou, das que se influenciaron distintos autores anónimos que hoxe descoñecemos da obra clásica de Robert de Boron, pois estamos aí, está Galicia tamén aí representada como reino, inda que sexa de forma, digamos, moi puntual. Aparece Galicia, aparece Compostela e, como pasaba noutros libros xa citados, tamén aparece España e non aparece, que eu saiba, bueno, no libro polo menos eu que estou, nos manuscritos que estou mergullado, non aparece León, non aparece Asturias, creo que sí aparece Navarra e Aragón, pero despois o demais está todo moi collido. É curioso porque nesa parte incluso hai certas relacións tanxenciais co que é o ciclo carolinxio, non? Coa historia de Carlomagno e a axuda a liberar entre comillas, porque non deixan de ser textos que no concepto de hoxe serían xenófobos, non? Eliminar das nosas terras sarracenos, non? Por lo tanto, digamos, culturas foráneas que non son as propias. E aí hai a veces esas mesturas, esas chiscadelas tan maravillosas, non? Que a propia literatura xermolada en Galicia trasladas aos Pirineos, de aí outras culturas, e esas culturas absorben esa literatura e recréanas con outras formas ou outros contextos, como pode ser o ciclo artúrico. A min, algo que me está sorprendendo, xa me sorprendeu estes días o ler máis sobre isto e xa anteriormente, e agora o que comentas é como que en Francia é como que temos unha base para acceder a información a fontes moi grandes, non? No que hoxe Francia, non sei se iso obedece a algo en concreto, non sei se neso influiu no seu momento o Camiño de Santiago ou por que temos tantas referencias ali. A ver, comentaba antes que século, sobre todo, 12, 13, se queremos 11, Galicia está, digamos, un punto de referencia. Evidentemente o Camiño de Santiago, a mí pareceme un pouco absurdo que haxa persoas que incluso poidan despreciar todo o feito xacobeo. O feito xacobeo non soamente un feito cristián ou espiritual, senón un feito de transmisión de culturas, de transmisión de digamos, de estéticas, de correntes literarias, correntes arquitectónicas, e de aquí para lá e de lá para aquí, desas sinerxias que hai tan fascinantes, non? Evidentemente, se nós nese momento, séculos XII e XIII, estamos coa catedral rematando o Pórtico da Gloria, temos un panteón real que, despois mal chamaron únicamente a Capela das Reliquias, e que agora, graciñas a moitos esforzos se está, denominando como hai que denominalo, non? Dicía Izquierdo Peiró que era un panteón nacional, non? Para o noso reino, non? Resulta que aparte diso tiñamos a lírica, tiñamos eses contactos comerciais, porque sempre se pon ese estereotipo tan pouco real, non, de que Galicia estaba illada nunha esquina da Península Ibérica, illada para a meseta, para todos os reinos europeos, non, nos podíamos contactar rapidísimamente, entre aspas, vía navegación con Londres, podíamos chegar a Países Baixos, podíamos chegar a Bretaña francesa, de aí que moitos dos nosos exiliados durante as batallas aquelas con Fernando, apoiando a Fernando V de Galicia, que foi Fernando I de Portugal e Xoán de Gante, se queremos, pois se exiliasen en Portugal ou se exiliasen na Bretaña francesa ou outros territorios. O propio Paio Gómez de Soutomaior, pai do mariscal Soeiro Gómez Soutomaior, estivo unha tempada por Francia exiliado, polo tanto, por que non se foi para Aragón ou se foi para outros lugares? E ante estas circunstancias todas, esas relacións marítimas, esas relacións culturais, arquitectónicas, digamos, literarias, pois, evidentemente, ali tamén xermolou algo vinculándonos a nós polo noso potencial. É o que vos comentaba. Se existen xa poño moi por enriba, 65 obras literarias de envergadura, de peso, digamos, francesas, inglesas, dos Países Baixos, que nos están falando de nós, era por algo. Outra cousa é o que se omitiu de nós dende a propia península. Por exemplo, Portugal non foi así, inda que Portugal empezouse a esquecer de nós cara ao século XIX, pero antes non. Despois, evidentemente, filtros como os que houbo en Toledo e en outros lugares non interesaba tanto ao noso protagonismo. E máis, o que sempre se di da doma castración do Reino de Galicia é plausible o que pasou, non?
Sí, sí, En sí. cambio, en Francia, Países Baixos, Italia e outros lugares, eses prexuicios non os había. Por lo tanto, escribías do que había, desa relación tan importante con o noso reino, cun un dos, digamos, un dos santuarios máis importantes de Europa, xunto con Roma e Xerusalén, un contacto comercial grandísimo, así viñan, por exemplo, Cornielis de Holanda a facer o altar de Santa María dos Ollos Grandes a Catedral de Lugo, o sea, illados, no, Sí, para algúns, para outros non. claro, está claro, sí, e aparte que todos estes exemplos xa dan fe deso, non? Pero hai un tema que a mí tamén, bueno, que me sorprendeu, e é que coa incorporación do Reino de Galiza dentro do que é a órbita do Reino de Castela, claro, isto non implicou a desaparición da presenza de Galiza no contexto europeo e, polo tanto, do seu escudo, non? Por que sucedeu isto? Porque, ademais, é algo que incluso tamén, pois, o idioma tivo unha época de esplendor e incluso despois, eso, 1230, desa perda progresiva de soberanía, non? Entón, no contexto da heráldica, a súa presenza no contexto europeo, por que isto non implicou esa desaparición? Vamos a ver, eu creo que a nivel o que é peninsular, sobre todo o que é a corte toledana ou o castelá, por dicilo dun xeito, digamos que Galicia pois sufriu unha criba nas súas representacións moi significativa, moi importante. Sobre todo temos que ter en conta que nós ata o século XV tiñamos unha nobreza poderosa, bastante forte, que loitaba tamén porque Galicia estivese presente nas decisións importantes dentro de outros reinos, e despois, cando é suplantada, trasladada á corte, cando incluso por exemplo, se vai introducindo os eclesiásticos foráneos dentro do que son as sedes episcopais galegas, pois iso aquí non nos serviu absolutamente de nada. Tamén hai que ter en conta unha cousa, para min, baixo o meu punto de vista, e segundo o que tiven indagado, unha cousa é ver o que fixeron os Austrias, sobre todo os Austrias maiores, en relación coas representacións heráldicas de Galicia, e outra cousa é os Austrias menores e sobre todo os Borbóns. Os Borbóns, basicamente, paulatinamente foron despreciando o que foi o noso reino. Os Austrias menores, máis ou menos, os Austrias maiores para nada. As maiores e as mellores representacións heráldicas galegas que existen por Europa adiante son sobre todo de, digamos, pétreas ou talladas en madeira, son da época de Carlos V e algunhas de Felipe II. Creo que me perdín un pouquiño no que me decías en relación por que non se perde tanto en Europa. Pois, sobre todo porque o que comentaba antes, era un reino recoñecido, cunha cultura moi destacada, moi preponderante no seu momento, e era lóxico que ese reino seguise continuando e eses emblemas se seguisen utilizando. Tanto é así que, por exemplo, nos entendemos que unha cousa é un reino, o de Galicia, por exemplo, e outra cousa é o emblema que utiliza un rei. O rei, por exemplo, Felipe II, podía utilizar ou non o cáliz, se lle apetecía, pero se quería representar o reino de Galicia tiña que utilizar ese emblema, porque ele era rei deste territorio. Claro. E el si o usou, por exemplo, pero en cambio despois houve monarcas que non. En cambio, en Europa podemos ver cantidades moi grandes de gravados e incluso, por exemplo, en cousas de aspecto cotiá. Podemos ver o escudo de Galicia en naipes, en barallas do século XVII. Podemos ver o escudo de Galicia nunha versión media extraña que ven a ser un conxunto de paus de ouro e azur que xorden a partir do Concilio de Constanza no ano 1418 aproximadamente, que se estendeu, bueno, de forma moi significativa polas terras xermánicas e incluso se chegaron a plasmar en almanaques ou en calendarios, polo tanto, con unha difusión grandísima. Era ilóxico que un reino de tanto protagonismo, de tanta, sobre todo, presenza, incluso se queremos até eclesiástica solamente no século XVI, que non tuvese protagonismo europeo. Aquí o que chama a atención é que non exista tanto emblema dentro do que son as nosas urbes, non? Incluso dentro da propia Catedral de Santiago. Eso era algo que te quería preguntar agora, por que na propia Galiza a presenza do escudo do Reino de Galiza non é habitual?
Porque, quero dicir, parece que casi ten maior presenza no exterior que no propio país. Eu creo que nesto influíron varias cousas. Primeiro, por unha parte, o que comentaba de que non houvese, digamos, nobres nen época moderna e incluso eclesiásticos en época moderna que quixesen que Galicia estivese representada co tío. Despois, pasaron determinados feitos, como por exemplo reconstrucións ou remodelacións dentro da catedral, que se eliminaron símbolos que deberon existir, ou incluso cidades amuralladas que tamén perderon a súa simboloxía. Queda, por exemplo, o escudo este dos 5 cálices na porta da vila de Betanzos, os 5 cálices na porta de Carlos V de Viveiro, un cáliz cunha hostia nunha das portas de entrada da cidade da Coruña pola zona marítima, e despois salpicados en distintos municipios, pero coas armas imperiais dos Austrias. Pero é moi pouco que conservamos. Excluindo eso, os blasóns, digamos, de Castela León, León Castela e o escudo de Galicia no centro que aparecen, por exemplo, nos arcosolios do Panteón Real da Catedral de Santiago, pouco temos. E eses son escudos que estamos falando de finais do século XVI, polo tanto medievais non temos. Outra cousa diferente é que entendamos que pasou con algúns nobres, porque aí comentaba no seu momento, e creo que escribira Antonio González Millán, un historiador bastante recoñecido, director do Museo do Pobo Caramiñal, que ali, por exemplo, a familia dos Xunqueiras tiñan como animal totémico o león, pero é curioso se analizamos eses elementos nas versións medievais, por exemplo, Estevo de Xunqueiras e Martiño de Xunqueiras, ese león entre as súas gadoupas terma dun cáliz e enriba do cáliz unha hostia. Por lo tanto, igual moitas veces eses símbolos os temos medios camuflados entre as casas máis potentes ou entre a emblemática máis potente, digamos, laica galega. Pero despois, a partir do 16, foi bastante en declive. Si se camuflou, pero por exemplo, nas armas vinculados coas casas de Medinaceli, cos Bolaño e cos Piñeiros, se queremos, pero foise perdendo, digamos, ese protagonismo. E, bueno, antes falábamos a nivel europeo de países que recollan representacións do escudo galego, fixeches así algunha, bueno, referencia xa, non? Francia, tamén en Londres, non? E logo creo que tamén, se non me equivoco, por Bélxica e por Alemaña hai. Sí, a ver, en Alemaña, sobre todo que hai multitude de gravados, digamos que un dos lugares máis representativos do que ven a ser as xilografías e todo iso, Durero, dese entorno, non? Despois, a nivel pétreo, para min un dos escudos máis maravillosos que hai é un que se conserva na cidade de Gante, está nun edificio que se chama Sint-Horisthof, que ven a ser a sé do gremio de besteiros, dos que utilizan a besta para defenderse, que foi un edificio creado máis ou menos polo século XII-XIII, reconstruído cara ao XV ou remodelado cara ao XV, polo tanto ten unha faciana medieval con pequenas modificacións renacentistas, e que no ano 1584, cando a chegada do gobernador dos Países Baixos toma posesión de Gante, en 1874, se engalana todo ese edificio con distintos escudos de condados, ducados, pertencentes á casa de Felipe II, e incluso aparece o escudo de Galicia. O escudo de Galicia é un escudo de contorno propiamente xermánico, cunha escotadura lateral como para meter a lanza dun cabaleiro, en campo de azur, esmaltado o cálice en ouro e rematado nunha cruz, moi o estilo, se queremos, do arco triunfal de Maximiliano de Austria, elaborado por Durero. Bueno, os dibuixos ou os deseños, ese é maravilloso. Podíase pensar que o mellor era unha recreación do século XIX ou XX, pero hai unha acuarela que se conserva no Museo da cidade de Gante que demostra, esa acuarela que está datada en 1585, que demostra que ese é un edificio orixinal e que ese emblema existía nese entón. Despois, aparte, se queremos, saltando, como se di a veces, saltando o charco, podemos achegarnos a Arxentina, na cidade de Bos Aires, entramos na igrexa de San Ignacio de Loyola, e ali no altar
dedicado a Santiago Apóstolo, que, por certo, con escultura do escultor do imaxineiro galego Xosé Ferreiro, que unha talla preciosísima que preside ali, que é un Santiago Apóstolo sedente. Arriba de todo hai un escudo de Galicia moi grande, cun manto de armiño, acolado coa Cruz de Santiago e coroa real. É o único escudo real que existe nese lugar. E aparte, se queremos, a bandeira co escudo de Galicia do batallón do Terzo de Galegos, que se conserva tamén na cidade de Bos Aires, que ten aparte unha historia maravillosa. E despois tamén, que máis? Por exemplo, na propia cidade de Bruxas, a igrexa do Palais du Franc de Bruxas, que viña a ser como unha corte ou como unha especie de concello onde se reunían os rexedores e a xente que gobernaba esa cidade, pois hai unha lareira impresionante feita en madeira de carballo, datada en 1529, onde aparecen 47 escudos heráldicos dos reinos, dos ducados, dos condados de Carlos V, e 3 representacións heráldicas distintas do escudo do Reino de Galicia. O escudo do reino con cruzas recrucetadas, o escudo de Galicia co cáliz e sen cruces, e despois unha combinación de Castela e León con Galicia en un cuartelado en cruz, moi curioso. E poderíamos seguir, pero son moitas os lugares. No, así están ben, son moi interesantes, porque eu, por exemplo, de Gante non o coñecía e é sorprendente a parte que ainda estea e que se poida ver nun edificio, non? Volvendo ao que comentabas antes, que para meternos un pouco máis, algo eso que me gustaría que contaras por enriba, eso, un pouco como foi evoluindo ao longo dos séculos o escudo galego, o que comentabas antes, por exemplo, dos trebos, agora temos, bueno, o que chegou agora é o cáliz e a cruz, eu incluso vendo fotos, como que hai, según onde vexas, como debuxos, deseños moi diferentes, parece, a min ás veces daba a impresión como que cada un facía un pouco así, pois o que vía, non había, digamos, unha liña de un escudo clásico que se coñecese, non había distintas representacións. Entón, un pouquiño eso, meterse no tema dos trebos e da evolución ata que coñecemos hoxe. A ver, o que cando iniciábamos esta conversa comentabas que o Sigerrol é, digamos, a día de hoxe o primeiro testemunho que temos, non? Faustino Menéndez Pidal atopa ou identifica os 3 cálices que cunha lenda superior con Lagoa de Galís. Logo, 3 cálices para esta primeira versión. Na segunda versión, aquela que falaba do Erat Vermandois, de un cáliz con tapa. Despois veñen os cálices con ou sen tapa da segunda metade do século XV e algúns coa tapa recrucetada, ou rematados cunha cruz na súa tapa. A min o que máis unha das cousas que máis me fascina desta época medieval é sobre todo a segunda metade do século XV, porque a partir de aí hai unha metamorfose moi obvia, moi clara no que é o escudo galego. Antes era un campo espido, non existía ningún outro moble heráldico, ou sexa, ningunha outra decoración para, digamos, combinar con ese cáliz, non? Pero a partir máis ou menos do ano 1457 aproximadamente, e poño data porque despois, ao mellor, falamos de algún libro vinculado cun rei Pontus chamado, non? Bueno, pois a partir dese momento o escudo de Galicia incluso aparece na súa primeira representación xa non en campo de azul, ou sexa, en campo azul, senón en campo de goles, que ven a ser un campo vermello. O escudo de Galicia parece vermello, non? E todo sementado de trebos de ouro e no centro, pois, un cáliz dese mesmo metal. Eu no seu momento, cando localicei unha das primeiras versións deste emblema, pensei que era, bueno, unha recreación, digamos, arbitraria dun deseñador heráldico que non tivo máis trascendencia que un único escudo ou 2 únicos escudos en 2 armoriais, digamos, de relación francesa ou dos Países Baixos, non? Norte de Francia, Países Baixos. Pero non foi así, porque incluso chegamos ata un número de 6 armoriais seguros e máis un libro, que é o libro do Livre du Corps d'Amour et Prix, que é un libro de René d'Anjou, que é a primeira representación onde aparece eses trebos, non? O que falaba de 1457. E iso trasládase ata 1498,
con o último dos manuscritos donde aparecen trebos, un cáliz tamén de ouro en campo vermello sementado de cruces que se conserva na Universidade de Yale, data de 1498 e foi feito polo que era un rei de armas, ou seja, un xefe de protocolo e de emblemática da corte de Filipe o Fermoso. Polo tanto, a casa, digamos, que gobernou de Habsburgo, que empezaba a gobernar ou que estaba relacionada xa con Galicia e cos nosos territorios, pois coñeceu ese emblema do cáliz cos trebos. Hai incluso un armorial, o armorial do Duc de Sabely, que se está perdido, pero certos estudiosos franceses localizaron algunha copia del donde se volve a confirmar tamén esa presenza de trebos. Os trebos teñen esa amplitude, non? A segunda metade. Mais alá eu non teño constancia, sei que hai algún estudoso nestes temas vinculado coa bandeira de Galicia, as emblemáticas que se está sacando por aí, que, tamén é maravilloso, porque ao final estamos recuperando os nosos símbolos, pois que ten localizado algunha representación máis contemporánea a nosa con cruces treboladas, por chamarlle dunha maneira, non? E iso é así. Outra cousa é a relación de por que aparece o trebo dentro do emblema galego. Claro. Aquí, por exemplo, no Instagram nos están deixando varias preguntas. Hai unha que di que relación pode ter isto co trebo de Irlanda, se hai algún tipo de relación ou ten algo que ver. A ver, eu creo que neste caso habería que falar, se me permites, dun pouquiño máis de literatura, que o mellor igual pretendes ou pretenderías preguntarme, que era a historia do rei Pontus, non? Sí. O rei Pontus é unha historia fantástica, non é unha historia real, inda que Enrique Arguindei, que é o traductor desta obra ao galego, xunto con outros autores que tamén sacaron as súas versións ou as súas aproximacións, pois el di que, digamos, que hai relación con determinados personaxes históricos vinculados con Bretaña, incluso algunha relación pode haber con Xoán de Gante, que, como sabemos, estivo por Galicia, polo menos asentada a súa corte en Santiago de Compostela en 1386, máis ou menos. O que pasa é que o libro de Pontus é un libro que veu a ser un gran bestseller dentro da literatura do norte de Francia de finais do século XIV, principios, as primeiras 2 décadas do século XV. Parece ser que foi, ou dice que puido ser encargado pola familia Laval, para indicar ou intentar amosar orixes vetustas ou orixes gloriosas ou importantes, non? Curiosamente, da familia Laval era a segunda muller de René d'Anjou, do que falarei a continuación. A historia do rei Pontus é a historia dun meniño ao que lle matan o seu pai, que era o rei de Galicia, o rei Tibur, e na cidade da Coruña. Que non matan son sarracenos, e este rapaz é, digamos, capturado ou cativado durante un tempo xunto con outros meniños, creo que eran 12 ou 13, digamos, os que profesaban a fe de Mahoma exíxenlle que acepten eles e que se sometan a súa doutrina. Este rapaz, non deixamos de falar de literatura, non é un feito real, este rapaz renega 1, 2, 3 veces, e nese momento, curiosamente, quen libera o rapaz e os seus compañeiros é un cabaleiro chamado Patricio. Iso é curiosísimo, e Patricio volvelle a preguntar: renegade, ou sea, aceptade a fe de Mahoma, e el dille que non queren, e debido a esta circunstancia Patricio ponlle a disposición unha embarcación que o vai a levar a él e os outros meniños a territorio da pequena Bretaña, no continente, non? O asunto é que se nós empezamos a mergullar na xeografía do propio San Patricio, que foi o que veu a ser, digamos, o evangelizador de Irlanda, vemos que lle pasou algo moi semellante. El estaba por Inglaterra, captivado por piratas escotos, está en prisión e despois, cando evangeliza e intenta fuxir, pois marcha nunha embarcación que curiosamente din que chega ás terras da Bretaña. Eu non sei se por esta circunstancia, cando se chega a
a introducir o símbolo do trevo dentro da emblemática. E digo isto porque tempo despois, máis ou menos 50 anos, 50 a 40 anos, René Danjou escribe aquel libro que comentaba antes, o libro Livre du corps d'Amour Repris. Ese libro recrea ou relata a historia do amor desde distintas ópticas, distintos personaxes históricos, lendarios. Digo históricos porque había nobres franceses, borgoñóns e de outros territorios, de Berry e de outros lugares, pero tamén había persoas como o rei Artur, Lancelot e outra vez Pontus, o rei de Galicia. Curiosamente, nese libro di que o rei Pontus, que amaba a raíña Sidonia ou a Siduana, que era a filla do rei da Bretaña, utilizaba por armas, dentro dos seus torneos, en campo negro, en campo de sabre, unhas baguas, unhas lagmes ou unhas armas brancas, non? Como se fose un manto de armiños, pero en vez de ser branco cos armiños negros, eran negros con armiños brancos. E despois todo eso decorado con cálices e trebos de ouros que di o propio René Danjou que eran os do Reino de Galicia, os propios do reino de onde procedía o rei Pontus, o chaval Pontus, o cabaleiro Pontus. Ante esta circunstancia e debido á relación da primeira novela do Pontus, fillo do rei de Galicia, Siduana, filla do rei da Bretaña, e a segunda muller de René Danjou, da familia Laval, a que parece ser que se lle escribe a esa primeira novela, igual si hai que indicar que o mellor a persoa que primeiro representou os trebos sexa o propio René Danjou. A parte era unha persoa tremendamente culta, moi mergullada na literatura, na heráldica e remodelador, por así decirlo, dos torneos medievais da baixa idade, do final, do remate da Idade Media e principios da Idade Moderna. Ante esa circunstancia eu creo que si ten que ver o trevo, e o trevo non deixa de ser un símbolo trinitario, non? Sei que San Patricio que utiliza ese trevo como na súa propia iconografía, sei que lle serviu para explicar o misterio da Trindade, pero antes de que San Patricio absorbese ou, digamos, a sociedade lle atribuíse a San Patricio ese trevo, a numismática das Illas Británicas e máis concretamente os símbolos vinculados a Irlanda non deixaban de ser nas moedas, nos peniques de Enrique II, Enrique IV, Enrique V, etc., pois trebos trilobulados ou tetralobulados. Polo tanto, creo que hai demasiadas coincidencias para creer que non había relación. Eu aposto que sí que algo debeu haber por aí. De momento, non creo que haxe unha teoría que nos achegue algo máis plausible. E entrando, bueno, xa no final, falabas agora deste tema tan interesante relacionado con Pontus, que tamén, bueno, tocas no artigo que temos na página web, non? E logo algo que tamén me chamou a atención é que estes días falabas, pois, sobre isto na famosa, sobre todo isto na famosa saga de Tristán e Isolda, que é algo que eu tampouco sabía. Entón, se nos podes facer unha pequeniña introducción a este tema. Nesta temática mergullara un estudoso, que non sei moi ben cal era a súa relevancia dentro do mundo académico, do mundo profesional, que era Vicente Almazán. Vicente Almazán mergullou nas sagas nórdicas de finesa, danesa, de Islandia, etc. E unha delas é a saga de Tristan och Isolda, non? Que ven a ser a saga de Tristán e Isolda. Hai máis, digamos, relatos cabaleirescos onde volve a aparecer Galicia dentro do que é Suecia, Dinamarca, Islandia e outros territorios. Creo que son máis ou menos sobre unhas 7 obras onde aparece Galicia. Pero nesta, na de Tristán e Isolda, hai unha cousa maravillosa, que era esa especie de confluencia existente entre o ciclo artúrico e o ciclo carolinxio. No capítulo 13 desta obra aparece un Tristán clásico, que é o Tristán do ciclo artúrico, namorado de Xenebra. Este Tristán parece ser que se criara en España e Xenebra estaba en Inglaterra, e cando el chega nunha ocasión a España atópase con outro Tristán ao que lle chaman o estranxeiro ou o extraño, non?
O Tristán estranxeiro reúnese co Tristán clásico, cando falo clásico falo do Tristán artúrico, e dille que pregúntalle este, bueno, ti de onde és? E dille, eu son de Jacobsland, eu son de Galicia, eu son da terra de Santiago. E logo que che trae por aquí, falando sin plan coloquial, bueno, pois nada, que sete irmáns sarracenos, volvemos outra vez á historia dos sarracenos, depuxeronme do meu reino, polo tanto eu escapei e viña xunto túa porque sei das túas proezas para ver se me podes axudar a recuperar o meu trono, recuperar a miña terra. E dixo, bueno, sí, non hai fallo, eu axúdoche, pero a ver, como facemos? Bueno, despois hai un momento que a mí me parece bastante humorístico, que, bueno, se ti me matas a 4 e eu mato a 3, xa está resolto o tema. E dille Tristán o de Xenebra, dille, bueno, nin de coña, eu matarei a 5 e ti mata a 2 que te chegan, non? Claro. Bueno, aceptaron o trato e foron cabalgando xuntos toda España ata chegar a Galicia, volvemos outra vez á distinción entre España e Galicia, e ali resolven o asunto no capítulo 14. Se iso o analizamos dentro do que o Codex Calistinos, do Códice Calistinos, vemos que, en certa maneira, camúflese a historia de Carlomagno ao que se lle apareceu o apóstolo Santiago, e que o apóstolo Santiago lle di, non, é que tes que axudarme a liberar dos sarracenos o Camiño de Santiago, Galicia e os territorios do norte, por así decirlo. Por lo tanto, é un espello entre o ciclo carolinxio reaproveitado ou reciclado, por poñer aspas, ou modernizado, por así decirlo, dentro dun ciclo artúrico islandés. Bueno, parece unha historia bonitísima. Sí, a verdade que sí, porque isto quería enlazalo, bueno, coa última pregunta que teño antes, comentar algunha que deixaron aquí no Instagram. E é que, claro, estás aportando moitísima información moi interesante, que ademais, como falamos, coloca a Galiza e o seu reino nunha posición central con importancia no contexto europeo, pero na práctica casi non sabemos nada desto, non? Entón, un pouco, a que se debe isto e se existe algún estudo, libro, manual ou algo que aborde isto, que aborde parte isto, incluindo tamén, por suposto, o teu traballo. A ver, eu creo vamos a poñer así moitas aspas tamén, que o traballo que se publicou recentemente, o que publiquei recentemente, pois é o máis actual, non? Así e todo, antes precedéronme outros autores, sobre todo Jaime Bugallal e Vela, que foi, digamos, o pioneiro nos estudos rigurosos sobre a heráldica galega. Moitos bebemos del. Os traballos actuais non deixan de ser, primeiro, unha información básica do que el foi intentando atopar, porque el, aparte, instalouse en Francia, domina moi ben varios idiomas, é membro da Asociación da Academia Internacional de Heráldica, bueno, é unha persoa moi informada. E despois, evidentemente, o que estudou, o que publicou tamén Eduardo Pardo de Guevara nun libro que se sacou dos símbolos de Galicia, que creo que estaba o Consello de Cultura Galega, a Xunta de Galicia e outras institucións impulsando esta obra, que é magnífica, por certo. Despois, dentro disto, existen pequenos estudos, no seu momento tamén, dentro dos boletíns da Real Academia Galega, se houbera algún autor que medio mergullara coa excusa de tratar o escudo da Coruña, tamén abordou algo do escudo de Galicia, pero digamos que o traballo para a recuperación non solamente dos nosos símbolos, senón da nosa identidade, da nosa forma de ser e estar no mundo, pois ten que ser labor de moitos, non de 4 persoas. Eu creo que o traballo que estás facendo ti dende esta canle, o traballo que fixo Xosé Lois Vázquez e máis Anselmo López Carreira, a propia Deputación, impulsando este tipo de estudos, non solamente é válido para os que estamos vendo, senón que pouco a pouco están calando na sociedade, gústenos ou non, que a min sí que me gusta, por certo. Sí. Eu creo que, non sei, menos se falou, a día de hoxe sona bastante moito máis do que nos parece. Sí, a ver, hai que ver a trascendencia que colleron, non? Sobre todo estas claro. últimas actividades, sí.
Sí, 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 no. E esta, por exemplo, isto que xurdiu da Deputación sí que está sendo interesante en cuanto xente e proxectos, digamos, a sociedade civil están pois impulsando este tipo de contidos para poder achegarlo pois a xente de a pé, non? Que tamén eu creo que é fundamental, pero sí é certo que se ve que cada vez hai máis interese. Eu creo que falaba outro día, non sei se foi con Anselmo ou con quen foi, que claro, un exemplo é pois que na web da TVG o documental sobre o Reino Suevo de Galiza sexa o contido máis visto, non? E no momento no que se emitiu na TVG foi o máis visto aínda, eu creo que se emitirá ás 11 da noite, o sea, quero dicir, realmente hai unha... Isto xa non é algo de, digamos, catro frikis, eu creo que hai unha base social que cada vez demanda máis ten máis interese, non? Entón eu creo que todo o que estás tocando ti seguirá nesta liña. A ver, tamén temos agora, hai un grupo de persoas que xa van, creo que pola segunda, CEA do Reino de Galicia, que se fai, bueno, este ano outra vez, creo que non sei se no Hotel dos Reis Católicos ou así, e que, bueno, polo menos están divulgando, visibilizando, impulsando, Sí. a xente interésase, eu creo que todas as mans e todas as forzas son necesarias, sobre todo porque, a ver, non é querer ser máis cos demais dentro do contexto digamos, dos territorios históricos europeos, senón rescatarmos o peso e a importancia que tivemos e que debemos seguir tendo. Non falase moito de nacionalidades históricas que para nada se fai uso nin deses cualificativos, e despois, a hora da verdade, nós temos moitísimo máis peso que outros lugares. Ao fin e ao cabo, a nacionalidade histórica non deixa de ser un eufemismo de nacionalidade. Esta é unha Sí, nación. sí. E así se demostrou dentro do que era a heráldica europea, a literatura europea, etcétera, etcétera. Eles a nós víannos así. Nós, pois, quizáis, intentarnos poñernos, digamos, panos nos ollos para non poder ver con claridade. Sí, sí, totalmente de acordo. E eu creo que, claro, non é por ser máis que ninguén, pero tampouco menos, pero sobre todo creo que decir que é un exercicio de responsabilidade, algo totalmente lóxico e normal que queiramos coñecer a nosa historia como en calquer país ou mundo queren coñecer a súa historia, máis cando no noso caso en moitas ocasións temos que andar buscando pois por espazos fora do que é o mundo académico, porque realmente, claro, non temos materias ou non temos un contido dentro dos manuais que toquen estas cuestións. Xa entrando, eu quería deixarche dúas preguntas que nos deixaron aquí no Instagram, xente pois que non ten conta no Twitch. Unha é que o escudo actual que hai, si temos máis ou menos datado dende cando se asenta esa imaxe, ese deseño que coñecemos e que chegou a todos os nosos días. A ver, ese deseño ven co Estatuto de Autonomía. Outra cousa é que se viñera facendo uso de algo semellante, digamos, Camilo Díaz Baliño, xa no seu momento a principios do século XX xa aparecía o cáliz coa hostia e as cruces, sobre todo eso a nivel galego, incluso se queremos a nivel do Estado, pero despois, a ver, as cruces aparecen dentro do que é o escudo galego máis ou menos o ano 1519. Quero dar unha data porque é a primeira representación que a día de hoxe temos. É un tapiz que se conserva no Museo da cidade de Bruxelas, que foi elaborado por un grupo de artesáns por mandado de Fran Bontaxis, que era digamos, un burgués de moitísimos capitais e fundador do servicio de correos de imperiais da Casa de Habsburgo, e aí consérvase un pano que nun dos remates dunhas columnas aparece un cáliz con tapa con varias cruces de tipo patriarcal. Creo que son sobre 5 cruces, non ten nada que ver o número con esas 7 teóricas provincias, que, bueno, provincias, eso é un eufemismo, as 7 capitais ou as 7 cidades máis relevantes galegas. O que sí está é digamos, ese 1519 coincidía, digamos, coa proclamación de Carlos V como emperador do Sacro Imperio Romano Xermánico. Pode ser unha coincidencia, pero aí está máis ou menos a raya.
e a cruz non deixa de ser unha metamorfose segunda do escudo. O trevo en sí, eses tres lóbulos que estaban na segunda metade do século XV presentes no escudo galego non deixan de ser os brazos xa, digamos, dunha cruz evoluída que na época no século XVI, sobre todo a partir de 1529, que é a primeira representación de cruces recrucetadas, van a ser dese estilo, cruces recrucetadas ou cruces recrucetadas fixadas ao pé. Despois aparecerán patadas ou con distintas estéticas, pero as cruces son a partir de 1519, máis ou menos, ata os nosos días. Deixaban por aquí tamén, bueno, que eso realmente xa respondiches sobre o tema do estandarte suevo. E outra pregunta, que é a última xa, é bueno, se hai próximos traballos si tes traballos nos que esteas agora mismo metidos neles e que vayan a seguir nestes próximos meses, se hai pendente pois sacar algún libro, algunha exposición ou algo relacionado con todo o que se tratou hoxe. Pois non o sei. A ver, eu si vou a seguir mergullándome no tema da literatura artúrica porque moi posiblemente aparezan cousas interesantes, con todas as cautelas e as prudencias, porque hai que ler moitas bibliografías, moitos autores e autoras, hai que ler as obras modernas ou as, digamos, as transcripcións se as hai, e ao mesmo tempo cotexalas cos manuscritos para ver se as grafías son correctas. Eso vou andar por aí. Así e todo, tamén a miña lideira última está en sacar tamén algo de emblemática galego, o escudo galego, pero desde perspectiva da cartografía de distintos territorios. Estuven aí atrás en Nos Diario con a zona de Amberes, a zona dos Países Baixos, e continuarei máis ou menos tamén cara a Inglaterra e Italia, sen moitas máis pretensións que divulgar e dar a coñecer que en calquera recuncho do mundo podía haber un resquicio, un rabuño, digamos, do noso emblema. Mira, antes de nada, din aquí si o teu libro, o que sacaches, segue a venda, si se pode mercar por internet ou como. Entendo que se refire ao do escudo de Galiza, ao dos Sermos. Sí, pois poñéndose en contacto con Sermos Galiza ou nos diarios, supoño que aí os informarán moi ben, senón desde as propias librerías solicitando e dicíndolle cal é a entidade editora, sí que se pode adquirir. Polo menos sei que quedan exemplares, bueno, eu non é porque o fixese eu, pero creo que é necesario ver, sobre todo, xa non tanto que escribo, ver a cantidade de emblemas que nos identificaron ao longo da Idade Media e despois, a posteriori, en tantos recunchos do mundo. Totalmente de acordo. Ademais, moi necesario, sobre todo, para desmontar esa idea de que falábamos noutro directo, que Galiza sempre foi un territorio marginal sin presenza de ningún tipo. Creo que, sobre todo, para esas cuestións, e logo, por suposto, en todo o mundo da literatura, que é fascinante e xa non só de interese a nivel da presenza de Galiza, sino o propio contido en sí, non? Nada máis, eu con isto non teño máis preguntas, entón, se te parece, deixámola aquí e quería pois agradecerte que estiveras hoxe aquí connosco nesta derradeira conversa, agradecer todo contigo que nos aportaches e que estás aportando tamén por todos os medios tamén para visibilizar toda esta historia, dicirlle a xente que na nosa página web na reino.orgullogalego.gal hai un artigo teu, nada, eso, novamente, darche as grazas. Pois grazas tamén a vos pola divulgación que facedes tamén destes temas, aquí para o que precisedes, e grazas tamén polos ouvintes. Moitísimas grazas, deixámola aquí, nos vamos continuar 5 minutiños, pero deixámoste xa marchar, entón vémonos na seguinte. Chao. Na puriño.